Boa tarde, compañeros e compañeras. Deuse por finalizado na mañán de hoxe a reunión do ERE-ERTE que plantexaba a empresa. Unha vez máis, non foi quen de concretar as súas propostas, si menoscabo que deixou en riba da mesa xa a posibilidade de incrementar o saldo negativo de bolsa de horas hasta menos 35, a posibilidade de establecer quendas variables, a posibilidade de modificar a bolsa de horas que en este caso afectaba aos tempos parciais. O sea, deixou abertas tantas portas que non entendemos máis en materia de flexibilidade que realmente axuden a minimizar o impacto das jornadas de ERTE. De feito, sorprende que no ano 2022, que algúns demandaban que cando menos as jornadas foran as mesmas, non xa entendíamos que os 90 días iban ser excesivos, e a empresa plantexa que sean 75 días laborais para este ano 2023 e, se non se consumiran, incluso poder prorrogalos ata o ano 2024. Sorprende porque no 2022 existía unha cuarta quenda no sistema 1 e, polo tanto, non existindo ahora esta quenda e habendo solicitado no seu día 75 días, entendemos que o existir menos quendas de traballo, reparto ou aproximamento de pezas deberá verse, neste caso, afectado no resto das quendas. Polo tanto, entendíamos que as jornadas iban a ser reducidas. Lonxe diso, o que puxo a empresa en riba da mesa é novamente unha cascada de medidas que o que procuran, unha vez máis, é aumentar a flexibilidade neste centro. E todo o enmascaran dentro deste ERE e dentro deste ERTE, que, a maiores, como sabemos, este ERE tamén vai afectar a 100 persoas. 100 persoas que, lonxe de minimizar o impacto, atribuyen a que son persoas que moitas delas con difícil empleabilidade ou adaptabilidade de postos, e pon en riba da mesa a posibilidade de crear un centro especial de emprego, como demandaba CUT, a posibilidade de abrir a xubilación parcial, pero medidas sin concretar. Para nós son máis cortinas de fumo que outra cousa. Tamén dice que vai intentar unha semana previa, a semana seguinte, informar das posibles impactos ou paradas que podemos sufrir. Para nós, como digo, son cortinas de fumo que se poñen arriba da mesa para intentar enmascarar o que hai de fondo e para vender a sociedade en xeral, pero, dende logo, nós non vamos a tragar con elas. E o máis triste é que a día de hoxe non coñecemos as propostas, non sei o que van a dicir o resto dos sindicatos, pero a empresa a día de hoxe non desgranou, non nos fixo chegar por escrito desgranadas todas as propostas. Polo tanto, nos tememos o peor. Nada máis, compañeros e compañeras, ánimo, hai que seguir pelexando, non queda outra e nunca nos podemos dar por vencidos. Saúde e loita, dende logo.